A CIGA denuncia que pasou un ano sen apenas avances ata que a patronal por fin presentase na mesa de negociación do pasado 28 de abril unha proposta pro convenio da conserva e o novo sistema de clasificación de persoal. Lamentan o tempo perdido e critican as medidas que pon en riba da mesa patronal. Levamos prácticamente todo o ano con reunións na mesa negociadora con casi nulos avances. Evidentemente, para empezar, pois non hai subida salarial ningunha encima da mesa e a clasificación profesional está moi verde a pesar do gran traballo que se estivo facendo pois na comisión e no anterior convenio. Esta mañá a Central Nacionalista celebrou unha asemblea en Vilagarcía para analizar esa proposta. En concreto, a patronal pon en riba da mesa un sistema de 9 niveis, establecendo que cada empresa faga o seu propio sistema de clasificación. En canto as subas salariais, serían desiguais, consolidando, di a CIGA, a fenda entre grupos, con subas salariais moi grandes nas categorías superiores e case nulas nas categorías máis baixas. No sindicato emprazanse a vindeira xuntanza da Comisión Negociadora do Convenio, que vai ter lugar o día 13 en Madrid. Esperamos que isto colla unha dinámica de negociación máis activa e máis productiva, porque as persoas traballadoras deste sector non poden estar esperando a final de ano a que nos dean as subas e non ter o convenio negociado. E ameazan con movilizacións no sector da conserva en Galicia se ese día non hai avances. Porque non podemos estar agardando por un convenio a cero, e ter reunións tras reunións en Madrid, que xa é o absurdo de ter que ir a negociar o convenio colectivo do sector da conserva de peixe a Madrid. Pero entonces, para non traer ningunha cuestión concreta nas últimas reunións, xa digo, a volta do día 13, se isto non se dota, teremos que chamar ao conxunto do sector á movilización. Na CIGA manteñen a súa proposta de promoción automática aos 2 anos nos postos de traballo e unha suba xeral das categorías laborais, tamén un 5% de suba salarial en todos os conceptos retributivos, así como unha reducción da xornada laboral co obxectivo de baixar as 1.685 horas ao ano en 2027.